A Guiño vai contar cunha senda peonil de 443 metros de longo entre Punta do Laño e o Peirao Fenicio, esta actuación que é posible grazas á súda de fondos europeos FEDER para o programa Mai Ribeira Atlántica 2020, enlazará co camiño de 2.500 metros existente entre este último punto e couso. O Concello de Ribeira acaba de licitar unha nova actuación consistente na implantación dunha senda peonil de 443 metros de longo e 2,5 de ancho entre punta do laño e o peirao fenicio que enlazará co camiño de 2.500 metros existente entre este último punto e couso. Trátase dunha iniciativa marcada dentro da EDUSI Mai Ribeira Atlántica 2020 financiada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional dentro do programa operativo Plurirracional de España e adscríbase ademais á liña de actuación deste plan denominada posta en valor do patrimonio cultural e natural e turístico dentro do obxectivo temático 6 conservar e protexer o medio ambiente e promover a eficiencia dos recursos o que se pretende con esta actuación é protexer o borde litoral nesta franxa ao tempo que se garante o libre acceso e uso público da costa e se potencia demais o seu emprego como zona de esprecemento e benestar da poboación. Neste senso, a senda permitirá recrearse na contemplación de notables elementos patrimoniais, como é o caso sobranceiro do Porto Fenicio, ou tamén os vestixos do antigo almacén de salgadura de Acobasa. Do mesmo xeito, se poderán divisar excelentes vistas da costa atlántica con illas como Biontas Sagres e Sálvora. O orzamento desta intervención ascende a 74.614,76 euros e o seu prazo de execución son cinco meses. As empresas interesadas en concorrer ao concurso dispoñen ata o 3 de decembro a medianoite para presentar as súas ofertas.